Moi boas. Preparando, aquí estamos, a senda do próximo día 15 de xullo, na ruta do río Bravos, onde estamos agora mismo, na mesma fraga do río Bravos, a carón dun muiño, e unha fraga e tamén bosque de ribeira, aquí en Estás, na parroquia de Estás, en Bravos, en Tomiño. E estamos a carón dunha planta que vos queremos ensinar, porque é preciosa, pero tamén exótica e invasora. Se trata da Tritonia crocosmifolia. Esta Tritonia é unha planta que é híbrido entre a Tritonia botsi e a Tritonia aurea. É unha planta que ten un rizoma, o cal se estende nos chans fértiles, húmedos e sombríos, como son as fragas e os nosos bosques de ribeira, ocupando un ecosistema que non é o seu e competindo pois co fento real, co dentrabú ou con outras plantas. É unha planta, como xa digo, que temos que erradicar dos nosos ecosistemas, estáse a convertir nunha ameaza, e bueno, queríamolo a mostrar aquí no espacio do Herbas, preparando a ruta do próximo día 15 de xullo. E aquí atendes a Tritonia crocosmifolia. Nos seguimos ruta.